Ai, o sistema parlamentario. A forma máis común de suposta democracia nos estados occidentais. Ese sistema baseado na elección por territorio dun representante ou representantes que escollen, porque se supón que nós o decidimos así, as leis durante os 4 anos que dura cada legislatura. Ese sistema no que sempre acaba habendo grupos por encima. Ese sistema que temos tan normalizado, pero non está exento de erros. Que pasa se vos digo que algo terrible pode acontecer cando alguén convence e vence, cando alguén instrumentaliza ese sistema? Que pasa cando a xente se volve indiferente? Últimas noticias. O novo grupo parlamentario Ultra logrou un gran éxito nas últimas xerais, obtendo unha gran representación parlamentaria. Seguindo as estadísticas, prevese un posible goberno con este partido a cabeza na próxima legislatura. Isto está a levantar unha gran polémica entre a oposición debido ás opinións controversiais deste partido que, según din, vulneran os dereitos humanos e as libertades individuais. Puxe ao sair de clase un cartel do partido político este tan raro que saiu agora. Sí, verdad, este es la realidad. Dale calado xa, carallo, quero ver a televisión. Tanta política. Dende a nosa organización mostrámonos en total desacordo co goberno. Defendemos o noso dereito ao voto e chamamos ao electorado para ver que voten por nós nas nosas próximas xerais e así recupera a nosa estabilidade. Este goberno, o goberno actual, non representa os intereses do país. Por iso, nos mostramos en contraalternativa moderada a eles. E a ver se vamos cerrando un pico. A indiferencia é o peso morto da historia. A indiferencia opera pasivamente, pero opera. É a fatalidade, aquilo con que non se pode contar. 14 programas e arruina os planes mellor concebidos. Odio os indiferentes tamén por isto. Fastidian o seu choriqueo de eternos inocentes. E pido conta a cada un deles. Como acometen a tarefa que a vida lles pone diariamente. Polo que fixeron e especialmente polo que non fixeron. E síntome no dereito de ser inexorable e na obriga de non derrochar a miña piedade, de non compartir as miñas lágrimas con eles. Son partidista, estou vivo e sinto xa na conciencia que os da miña parte a cidade futura que os da miña parte están a construir. Así que levantámonos contra os indiferentes, contra o goberno. Vai, amigos, parece que xusto aconteceu o que estábamos a comentar. Con isto, que conclusión podemos sacar? Que por moi democracia e por moito que falen os nosos representantes, solo o pobo salva ao pobo frente aos indiferentes. Bravo.